Que tal? Saúdos e moi bons días, benvidos a esta gran final deste torneo Ourense Provincia Termal. Volve 3 anos despois esta cita ineludible co fútbol de base nacional, desta volta en categoría cadete. Aquí participaron Real Madrid, Athletic Club de Bilbao, Real Club Celta de Vigo, Porto, Atlético de Madrid e Pabillón de Ourense, pero só chegan a esta gran final o Real Club Celta de Vigo e o Real Madrid. Temos un partidazo por diante, Milucho. Hola, bons días. Pois sí, temos un partidazo diante porque evidentemente os mellores equipos deste torneo foron eles e van dirimir a categoría de cada un nesta atractivísima final. Pois imos rapidamente coas aliñacións de ambos os dous equipos. Principiamos polo Real Club Celta de Vigo, o conxunto que dirixe Juan Recondo, xoga con Lucas Eiriz en portería. E completando ese 11 inicial encontramos a Dani Gondar, Alejandro Soaje, Diego Matute, Iker Rodríguez, Hugo Chamadoira, David Sueiro, Damián Peiteado, Pablo Rodríguez, Iker Pace, Hugo Cotelo. Banco das suplencias para Nicolás, Joel, Daniel, Izan, Héctor, Saúl, Iván, Lucas, Xavi, Alejandro e Breixo. Por parte do Real Madrid Club de Fútbol, o conxunto que dirixe Álvaro López Bermejo forma con Izan Ramírez en portería e completando o seu 11 inicial está Rubén Luengo, Edu Valentín, Jesús Palacios, Mateo Pozo, Brian Bugarín, Izan Mesa, Raúl Andrei, Mateo Garrido, Henry Hernández e Pablo Martínez. No banco das suplencias, Albert, Rubén, Jeremiah, David, Santiago, Diego, Guille e Matías. Algo que sinalar nas aliñacións, bastantes trocos con respecto aos partidos dos últimos días. Sí, sobre todo no Celta os dous laterales longos que van salir hoxe porque non xogaron nada onte. Aí quer dar pernas frescas o seu adestrador ao equipo. É unha curiosidade, esta é a camada de Bugarín. Bugarín xogaba con esta generación, ahora mismo está enfrente ao Real Madrid e o Real Madrid lle deu o brazal de capitán, non? Creo que é un detalle por parte do clube para enfrentar aos seus ex compañeiros, porque destes pois a mitad deles estaban con Bugarín, outros son de primeiro ano, porque o Celta ten xogando co Juvenil B en Ecuador un torneo e hai 5 cadetes, Pablo Aparicio, Jaime, quen é outro, Hugo López, bueno, agora se me vai o outro nome, pero vaya que ten 5 cadetes xogando aí en Ecuador e que serían titulares indiscutibles neste equipo, non? Comeza o partido, roda pelota sobre o céspede do estadio Ourensando Couto. Chegan, creo que a esta final os dous mellores equipos, aínda que o Atlético de Madrid, polo visto na loita polo terceiro e cuarto posto, onde lle meteu 7 o Athletic Club de Bilbao, tamén ten xogadores de nivel para estar aquí nesta final, non? Sí, a verdade é que se enfrentaron os xoves o Atlético de Madrid e o Celta, ese empate de a vitoria aos penaltis ao Celta e pasou como primeiro de grupo Celta. Está claro que o Atlético de Madrid ten muitísimo nivel, o demostrou hoxe, que, bueno, arrasou o Athletic Bilbao. Un Athletic Bilbao que tamén viña de 12 horas anterior a haber xogado un partido durísimo contra o Real Madrid, ¿no? Pero, bueno, o Atlético de Madrid, sobre todo, ten un central dereito espectacular que tiña que xogar xa en primeira rep, non pasar nin por souvenirs, non? E aí, a verdade é que sobre todo porque nos postos de dianteira vese que hai futbolistas de enorme talento que aínda teñen que desenvolver o seu físico, pero atrás estamos vendo en prácticamente todos os equipos centrais que ben poderían, como dis, xogar en primeira federación polo físico e pola calidade. Sí, no Atlético de Madrid había un exemplo clarísimo, que se chama Daniel, un xogador espectacular con unha zancada enorme e un central que ainda por riba deu 2 asistencias neste partido, o sea, con iso dicimos todo, coa salida do balón é espectacular e coa chegada ao contrario igual. De todos os xeitos, nadie vai quitar ningún mérito a estes dous equipos, o Madrid e o Celta, que con un planteamento moi similar no que se refere ao trato do balón, van a querer tela, non onte pois ollamos coa Athletic un partido máis de disputa, pero ose si... Ufa, Pique Sollo de sorprender aí con esa presión
Enredouse o porteiro do Real Madrid, Izan Ramírez, e a piques estivo de levar un disgusto logo desa presión de Hugo Chamadoira que tenían que conocelos ¿no? que ten o gol entre cella e cella. Que a ese balón vai a disputa e cando vai unha disputa ou a intentar roubar vai con todo, ¿no? Decíamos que os dous equipos van a ter un bo trato de balón, van a querer chegar con combinacións hasta arriba, estou seguro que vamos a ter un partido moi atractivo, ¿no? Pois repasando un pouco os grupos, no estaban Pabillón de Ourense, Real Madrid, Athletic Club de Bilbao. Ollo esta oportunidade do conxunto branco, esa picada e despesa ben a defensa do Celta. No grupo B estaba Atlético de Madrid, Real Club Celta e Porto. O Celta e o Atlético empataron a 2 goles. O Pabillón de Ourense perdeu contra o Madrid por 6-0. Logo o Porto perdeu contra o Atlético de Madrid por 2 goles a 1 e o Athletic Club de Bilbao derrotou o Pabillón por 3-0 na xornada de onte. Ese partido cómodo pro Celta, 5-0 meteulle o Porto. Athletic Club de Bilbao e Real Madrid empataron a un gol, pero por esa diferenza de goles no seu grupo, ao final houbo rectificación, non houbo penaltis, pasou esta final o Real Madrid, polo tanto só quedaba o terceiro e cuarto posto, onde o Atlético de Madrid derrotoulle o Athletic Club de Bilbao por 7-0. Moito nivel neste torneo, Milucho. Sí, moitísimo nivel, hai moitísimos xogadores entre o Celta, o Real Madrid e o Atlético de Madrid. Creo que hai, onde estaba contando, hai 12 xogadores que son habituais das convocatorias da selección, ¿no? Iso ven a dar o nivel que ten o torneo, ¿no? Que son dous equipos que aínda por riba, que comentaba antes, o Celta ten 5 cadetes xogando co Juvenil B en Ecuador. Iso fai que a camada que se aproxima ao Celta é unha camada de moitísimo nivel, moi competitiva, con moitos xogadores e moitas posicións, ¿no? Sí, antes falábamos de Chamadoira no Celta, de Peiteado, Iker Paz, Cotelo, o porteiro Lucas Eiriz. Bueno, en realidade hai infinidade de futbolistas que van a evolucionar seguro cara ao fútbol profesional. Veremos cantos chegan ao primeiro equipo, pero de momento están dando moi boa imaxe nas categorías inferiores desta canteira celeste. A base está asegurándose a súa transición e o seu escalonamento, e está dando moitísimo nivel. Está claro que hai que traballar desde moi pequeno, pero que este equipo do Celta ten muitísimo talento, sobre todo. Non é un equipo que se distinga pola súa agresividade, pero sí pola súa calidade, ¿no? Bueno, vemos o Real Madrid, ollo esta xogada dentro da área, que ven anticipación aí, forzando ese córner. Boa reacción do capitán de Alejandro Soaje, porque era unha acción clara para o Real Madrid. Dicíamos que o conxunto branco está máis cómodo con este planeamento de fútbol de ataque, de fútbol de toque, que o de onte do Athletic Club de Bilbao, onde os brancos sufriron moito. Creo que hoxe vamos ver un partido moito máis aberto, porque os dous equipos queren ter a pelota. Sí, o Atleti era casi invencible nos duelos, sobre todo na primeira metade. Obligou a Madrid a entrar nunha telaraña que non lle interesaba, non pudo sair de aí ata que quería o empate, deu un poquinho de tranquilidade ao seu xogo. Pero a idea do Bilbao é unha idea que lle facía moito dano, sobre todo por la disputa, ¿no? O sea, que a disputa vai a ser sobre todo por la posesión do balón. Os dous equipos van querer tela, os dous equipos lle gusta transicionar con tranquilidade e con claridade, e os dous van a dar moitos toques antes de chegar ás porterías contrarias. Non é o fútbol de onte do Atleti, que cada vez que roubaba se buscaba un balón longo ás costas da defensa, ¿no? Aí está xogando o conxunto branco, esa pisada de Izan Mesa, ollo a saída de Lucas Eiriz, que está callando un torneo espectacular. Sí, antes estuvo moi ben, moi seguro, e hoxe empeza con moi bo pé tamén, non? Ten un porteiro que o mellor ten que crecer un pouco máis para ter a progresión que se lle pensa, pero que ten as cousas moi boas, non? Rápido, ágil, domina a área, ten un xogo máis que aceptable cos pés, é un porteiro que vai ser de nivel. Bueno, e agora víamos aí a Juan Recondo, técnico do Celta, pedindo ao seu porteiro que xogara en longo, porque estaba pasando un pouco de apuros nas últimas xogadas, moitos achegamentos do Real Madrid, e había que pasar campo e ter a sensación de xogar en campo contrario. Iso é un bagaxe favorable neste caso para Juan, ¿no? Se hai que trocar a idea do xogo, está adestrado como teño que facelo, e o fago. Non teño por que ser escravo sempre da miña idea de fútbol, porque
ao longo dun partido se presentan moitos micros partidos que te obrigan a facer outras cousas para si queres volver a recuperar a posesión. E agora mesmo a idea de salir tocando de atrás que está lle costando o Celta, Juan decidiu que o seu porteiro sacase longo e o balón está moito máis próximo agora mesmo da área do Madrid que da área do Celta. Bueno, colexiado do partido Adrián Esteves Blanco, que indica esa falta, unha labazada involuntaria, pero entende que unha labazada que impide pelexar pola pelota o xogador do Real Madrid. Vamos ver esa presión, se dá Froitos, tocando atrás Mateo Pozo, xogando con Izan Ramírez, segunda opción pro Celta, dentro da área, tratando de acabar a xogada. Intenta sair o conxunto branco, saque de banda pro equipo que dirixe Álvaro López. O Celta presiona cando o Madrid está na súa área moi pretiño da área, sabe que se rouba aí fai muitísimo dano e ten un xogador na presión intensísimo como o Chamadoira que obriga a xente que ten detrás a ir a buscar os posibles pasadores, ¿no? É moi intenso na presión e vai con os 5 sentidos a intentar o roubo. Por certo que a compra da entrada para esta final do torneo de fútbol cadete Ourense Provincia Termal a xente está axudando a garantir o desenvolvemento dos proxectos da Asociación Juan Soñador. Que entre eles, sí, pois proxectos espectaculares. Estamos olhando aquí nas bancadas o seu acompañamento cos seus socios, cos seus rapaces. Ten muitísimo mérito de Juan Soñador dende a posibilidade de axudar a sociedade da maneira que están facendo, ¿no? Apoio escolar, obradoiros educativos, intervención psicolóxica, actividades de ocio, en definitiva unha manchea de cousas importantes para axudar a facer unha sociedade mellor. Ollo Real Madrid, aí está caendo precisamente Brian Bugarín, o capitán do Real Madrid, o xogador, como dicía Milucho, desta camada de futbolistas en idade cadete. Banda esquerda, por aí aparece Henry Hernández, ollo a Raúl Andrei, Mateo Pozo intentando facer unha posesión longa e intentando meter o Celta na cova nestes primeiros minutos. Levamos gastados 10, ollo a Rosca, o despese, e agora sí, con algo máis de contundencia, pero está o Real Madrid evidentemente moito máis a gusto neste partido que contra o Athletic. Sí, porque a súa idea de fútbol é esta, non? É ter o balón e non sentirse moi agobiado na presión en todas as partes do campo, como levou no límite o Athletic onte, non? Que presionaba dende a primeira xogadora ata o último en todas as zonas do campo. E iso obligou a facer moitas accións individuais, moitas perdas de balón, moitos roubos, moitos contactos tamén, que non é un equipo que lle apeteza demasiado os contactos, e fixo que o partido de onte lle fose moi duro para eles, non? Vamos ver, porque agora sí que decide sair desde atrás tocando a pelota. Sí, tuveron un balón longo para ter un pouco de confianza, e agora volven á idea primitiva do equipo, ¿no? Que intentar sacar a tela. Pero está claro que esa alternativa de meter o balón longo lle deu o resultado tamén, ¿no? Vamos ver esta contraapertura de David Sueiro á esquerda. Por aí aparece o 9 Hugo Cachadoira, o goleador do equipo, abrindo a esquerda nesa zona de sombra. E agora o que reprega é o Real Madrid, e agora o que vai querer ter a pelota é o Celta. Sí, parece un espello, non? O que durante uns intres outro o fai na portería contraria. Tocando ben aí círculo central, ese o capitán. Piques de perder esa pelota, perde Diego Matute. E o saque de banda que favorece o conxunto branco. Estalle pedindo aí Juan Recondo a Matute que non arrisque nesa situación, porque pode provocar unha contra. Estaban incorporándose en ataque, non pode buscarse un contra un aí nesa zona pegadiño a raya onde ten poucas posibilidades de salir, non? Boa defensa agora, e vai a saída de contragolpe. Ollo a carreira, a potencia de Hugo Cotelo, a condución, o pase na frontal, a saída, e creo que chega antes o porteiro. Estuvo sustísimo, pero chegou a tempo. A verdade é que os dous puntas, Cotelo e Chamadoira, sobre todo no que é a potencia no desmarque e a finalización, son dous auténticos killers, ¿no? Porque son físicamente moi parecidos no aspecto de tren inferior moi potente, que non dan un balón por perdido e obrigan ao Madrid a non arriscar nas zonas defensivas. Os xogadores con moito gol. Hugo Cotelo
e Hugo Chamadoira facendo parella hoxe desde o inicio, e o que controlaba era Iker Paz. Ten moitas solucións este equipo cadete para moitas alternativas para facer unha alineación con absoluta garantía, porque ten moitísima calidade nos xogadores. Os de primeiro ano que están no banco aportan moitísimo, que están xogando o mismo, e o que dis, é unha categoría que xoga con moitos xogadores fora da súa edade adiantados, no juvenis. Ollo lanzamento duro, cruzado, fora. Ese tiro de Izan Mesa, o futbolista a seguir interesante no Real Madrid, con moita chegada e moito control do centro do campo. E aí a curiosidade desa bota de Lucas Seiriz. Si non é a axuda que ten, coas luvas vai apañado. E a levarlle un bocacho. Ahora vamos a ver como sae aí, tocando desde a esquerda, apoiándose en Lucas. Ergue a cabeza, vai xogar en longo, perna esquerda, buscando a Hugo Cotelo. O control de Hugo, vamos ver que engaña esa partida. Chega na axuda para pagar ese lume Henry Hernández. O golpeo de Izan Ramírez. Jugando Real Madrid, pisando, controlando. Ollo, vaya erro, a recuperación de David Sueiro. Pedía falta, hay falta. Falta clara. Sí. Falta clara e de novo a xogar en campo contrario, a ter a pelota e a meter na cova o Real Madrid. Aí está Damián Peiteado xogando con Dani Gondar. Banda esquerda, círculo central, Iker Rodríguez. Iker pisando esa pelota. Ten que apoyarse aí en Lucas Seiriz. Agora estira o equipo conxunto branco. E cara aí baixa Alejandro para xogar con Lucas. Celta deixa 3 xogadores arriba. Si, obrigando a que non lle cheguen moita xente a presión. Dese xeito de ser 3 arriba, o Madrid verse obligado. Que ven agora Diego Matute, marcha do primeiro, tamén do segundo. Ollo porque non hai fora de xogo. Vamos ver caendo aí a banda Hugo Cotelo, ergue a cabeza, amaga o centro. E chegou a axuda para limparlle esa pelota. Si, é unha posición que a xogar con 2 puntas un ten que caer de vez en cando a banda, e ningún dos dous son xogadores específicos de banda, son os dous moi centrados, e si teñen dificultades despois en buscar sobre todo un contra un no regate. Xogando Real Madrid desde atrás, iniciando aí por medio de Mateo Garrido, xogando con Izan. Vai xogar en longo Izan, amaga unha vez, 2 veces e trabucas. As dúbidas nunca foron... Nunca, boas conselleiras. Vai poñer Matute esa pelota en movimento, non deixa finalmente que sexa o capitán Alejandro. Ofrécese David e tamén Cotelo. Aí está o control, intentando tocar. Máximo risco porque estaba aí Pablo Martínez Coacana. Ese Dani Gondar xogando de costas, Cachadoira, ponse de cara. Esa pelota aí entre líneas con toda a vantaxe pro golpeo do porteiro Izan Ramírez. Matute, que ven aí no control orientado, pero estaban fora de xogo. Falta. Sí, asubía a falta anterior mentres estaba regresando de posición incorrecta, por lo tanto agora miran pro adestrador para ver que tipo de falta. E o que colle a pelota é Iker Rodríguez. Sí, a incorporar a Damián supón que ten que quedarse atrás a xente para abortar cualquier problema, ¿no? Dani Gondar queda de peche. Vamos a ver esa acción. Balón foi moi... Vaya erro, pelota que queda morta. Bueno, pues falta, sí. La sensación de que se lle escapaba a pelota, pero pudo haber algún contacto. Sí, dentro aquí non hallamos esa posibilidade, pero sí podía haber. De todos os xeitos, cada vez que un porteiro lle cae o balón aí na borde da área, parece que o porteiro non se pode tocar dentro da área. O porteiro é un xogador máis. Coa ventaxa ainda o porteiro que ten que poder xogar coas mans. Recupera ese balón Iker Rodríguez, tocando cara atrás agora. Volve a presionar aí, volve a estirar o campo o Real Madrid.
Lucas xogando pola esquerda. Intentaba facer o caneo e a recuperación de Rubén Luengo. Boa rectificación defensiva do conxunto vigués. Aí está Hugo Cachadoira. O pase para a incorporación de David. O control de David. Que xoga o Real Madrid. O envío en longo e non pode controlar. Matute. Ten moitísimas solucións Matute, non só no aspecto técnico, sino como no táctico, como ahora ollamos, ¿no? Fai un cambio de orientación absolutamente a banda contraria, porque estaba ollando de esguello o posicionamento do seu compañeiro, ¿no? Sí, estaba desmarcándose tamén Hugo Chamadoira. E agora esa falta cometida sobre Pablo. Creo que Chamadoira pues ten esa mestura moi boa con Cotelo, non? Arriba. Sí, porque os dous son habituais no seu traballo, son moi parecidos e saben que se un cae a banda, outro ten que ir a buscar o centro seguro, e se ao revés, se cando Chamadoira cae a banda, o que vai a buscar o remate de Cotelo, non? O teñen moi sincronizado. Vamos ver Matute, o centro, remate a piques de marcar o Celta neste minuto 19. Bo centro e bo remate. Saeu lambendo a base do ferro esquerdo da meta defendida por Izan. Sí, a verdade que o momento foi bo porque hubo un arrastre hacia a punta e ali apareceu Chama por detrás deles para buscar o remate, non? E se foi por un peliño. Recupera nuevamente o Celta, que está vivindo seus mellores momentos. Chamadoira, había fora de xogo. Sí. Fora de xogo de Hugo. Recupera Matute, hiperactivo. Ollo a esa ruleta, puido haber falta, non? Di o árbitro que continúe o xogo. Agora o que sae en transición é o Real Madrid. Costado esquerdo do ataque branco. Aí está a pisada de Henry Hernández e a presión de Diego Matute, que está facendo un desgaste tremendo. O traballo no aspecto ofensivo e no aspecto defensivo. Agora mesmo foi o primeiro que viu a traballar, a buscar o rival que se aproximaba a súa área, non? Agora é precisamente o último en tocar. E Pablo Martínez, que lle pedía o balón en mellores condicións a Jesús Palacios. Bueno. Nada que ver esta man coa man donte. Vaya penalti, acaba de asubiar Adrián Estévez nunha acción que non vai a portería, non era un centro, que non daba a sensación de estar en unha posición. Era absolutamente normal a posición do xogador céltico. Creo que se precipitou nesa decisión Adrián Estévez, o colexiado do partido, pero xa está pitado. Minuto 21, polo tanto. Sí, Bucarín ahora ante Lucas, ¿no? Brian Bucarín no lanzamento. Velai vai o capitán do Real Madrid, o Manicho, ante Lucas Eiriz. Aí está Bucarín, a trave. Pois é a segunda pelota en 2 días que estrela nesa trave Brian Bucarín. Minuto 22 de partido. E a bancada que reventou en berros de ánimo o equipo, non? Sí, porque tiñan sensación de que ese penalti era moi rigoroso. Ollo porque a carreira importante. Diego Matute, costado dereito do ataque celeste. Vais a acomodar a pelota para remontar a liña de fondo. O xiro, a reacción. Non tomou a mellor decisión Diego porque tiña... E agora como se lle foi envenenando esa pelota Izan Ramírez. Tiña a posibilidade de buscar un contra un, e un experto nese movimento, e tivo que arriscalo, non? Esperar a que chegase máis compañeiros.
A verdade é que o Real Madrid tamén repregou ben nesa acción, non? Porque parecía de entrada que ia chegar só no man a man Diego Matute, pero en cousa de segundos apareceron aí 8 ou 9 xogadores do Real Madrid para estragar a que parecía unha oportunidade clara pro conxunto galego. Jogando pola esquerda Henry Hernández. Aí metendo a perna Iker Rodríguez. Iker que fiel a súa línea de traballo espectacular. Tanto está sudando os puntas como chegador dende atrás, como está sudando a defensa como primer defensor, ¿no? É un xogador de moitísima entrega, de moitísima velocidade e de, sobre todo, moitísima disciplina táctica, ¿no? Bueno, Brian Bugarín que vai sacar ese córner desde a esquerda, buscando punto de penalti. Ollo, esa acción a que non chegou finalmente Izan Mesa, pero estaba aí Xaco Acana. Finalmente a pelota sae, polo tanto hai córner agora desde o recanto contrario e vai de lado a lado Brian Bugarín. Sí, é o lanzador de todas as accións e bueno, a súa perna de calidade demostra que o camiño dele é o correcto, non? Para chegar moi arriba, porque se robamos prácticamente todas o balón parado un equipo destes, ten moito que dicir sobre ele. Xogando Mateo Pozo. Aí busca o centro. Sí, pero o coñecen ben e saben que amaga moito, que non é importante non entrarlle continuamente, porque senón vai te levar, e a experiencia de xogar con el pois é importante. Vamos ver este roubo de novo Matute. O rexeitamento que favorece o xogador do Celta. O pase en profundidade, vai chegar moi xusto a esa carreira Pablo Rodríguez. Aguanta Pablo, quere levar a pelota e córner. Sí. Hizo un bo traballo Pablo perseguindo ese balón e ao final gana ese saque de Corroncho, ¿no? Córner favorable ao Celta neste minuto 25 da primeira metade, incorporando aí pois a xente como Damián Peiteado para buscar un posible remate. Vamos ver xogando a curta dentro da área, saca o centro pasado, ollo, picada, tempo para revolverse en dúas accións. Boa oportunidade novamente, moitas dúbidas en Izan Ramírez. Sí, esa non é a primeira vez que, sobre todo no xogo aéreo, ten dificultades, o balón non atrapa ben, deixa a segunda oportunidade no reseito, ¿no? Impresionante como foi chamadoiro o reseite dese balón, con todo. Sabía que se tiraba o chan e tiña un poquinho de fortuna, o balón iba a rebotar con él. Aí estaba Hugo Cotelo. Ten que presionar Damián Peiteado. Aplaude desde o banco Juan Recondo a resolución desa manobra defensiva dos seus xogadores. Matute tocando polo centro, intentando desfacer a arañeira do conxunto branco. Demasiado longo ese envío que lle pedía aí a Iker Rodríguez, pero era un balón imposible. Xogando o Real Madrid, ese Jesús Palacios. Agora agaso porteiro Lucas, todo o Celta en campo contrario, deixando moi pouco espazo para que circule a pelota ao Real Madrid. Sí, entrou muitísima línea de presión. O Celta siéntese un poquinho máis protagonista cando ten o balón, sabe que se roba en 3/4 lle vai facer moito dano ao Madrid, ¿no? Por iso está adiantando esa posición, esa posibilidade de facer a presión tan alta. Bueno, que calidade aí de David. Sí, David Sueiro, un xogador que está moi ben dotado técnicamente, e dende sempre foi esa referencia no seu equipo, dende que chegou aquí ao Celta procedente do Oroso, do Xuventude do Oroso, non fixo máis que crecer no ano. Minuto 27 desta primeira metade na gran final do torneo Ourense Vila Termal, que se ven desenvolvendo neste estadio do Couto
desde o pasado xoves. Na final o Real Madrid e o Real Club Celta de Vigo. Xogando aí Raúl Andrei. Apertura dereita para Edu Valentín. Piques de roubar, ollo porque puido facerse dano. Futbolista do Celta está sobre o céspede. E cartón amarelo. E vamos ver se recupera esa acción o xogador do Celta. Pregúntale tamén aí a Hugo Chamadoira se está ben e polo tanto todo ok, dio colexiado Adrián Estévez para poñer esa pelota en movimento. Iker xogando con Dani, tira o desmarque Cotelo, tamén Chamadoira, recupera o Real Madrid. Brian Bugarín aí aguanta na conducción, rouban a pelota. Bueno, coñéceno ben e está tendo dificultades para facer o que mellor fai, que o caneo, o desborde, a chegada. Sí, sobre todo temporizan moito a entrada, saben que non poden entrar de primeira porque amaga moi ben o tempo que estivo con eles, que foron xa os primeiros anos de Alevins e incluso Benjamín, pois fan que o coñecemento sexa importante a hora de perder a opción de defendelo, non? Se despese, Cotelo, a presión do Celta para que non poida sair o conxunto branco. Se toque que lle sai perfectamente e logo saca a falta. O traballo tamén de Henry Hernández nesta banda esquerda. Sí, está traballando moito. Onte non tivo o seu día, pero hoxe está traballando moito, pero está contándose con Iago Soaje espectacular en defensa e con moitas axudas da parte da xente de medio campo, non? Obliga a facer moitas xogadas individuales e tamén a queimarse moito nas carreiras longas que fai. Agora o toque cara atrás para apoiarse en Lucas cando estamos chegando a primeira media hora de xogo este torneo cadete Ourense Provincia Termal na súa edición de 2025. Problemas agora na conexión entre a defensa e o centro do campo. Ese Palacios dentro da área, Palacios o pase cara atrás, e que ben reaccionou aí Damián Peiteado. Despesa defensa, e aí está Hugo Cotelo. Vamos ver o man a man, aguanta Cotelo a ver se resolve a situación e cruzouse a última hora. Chegaba moi xusto, recupera, segue Cotelo. El segundo reseitamento. Faltoulle aí un pouco de pausa, non? Sí, no segundo remate, sobre todo. Iba moi embalado na carreira e conquería un poquinho de ventaxa que ele supuxo aproveitala, non? Bueno, hai que trocar o... Tan forte lle pegou Hugo Cotelo que rachou as costuras. Está balón novo, posesión pro Celta, xogando Alejandro Soaje, descargando o xogo cara a banda contraria, bo control de Dani, insiste por esa banda esquerda o Celta, buscando aí a Cotelo, posición de lanzamento, aguanta, aparece aí entre líneas, segunda opción e fora de xogo. Estaba o penalti posterior, estaba acción invalidada. Levaba un entre o árbitro marcando fora de xogo. Posición incorrecta do futbolista do Celta. Vamos ver esa contra, pedían fora de xogo, o asistente di que non. Pablo Martínez na carreira, ten que repregar o conxunto vigués, o remate abaixo e a parada de Lucas Seiriz. Pois daba a sensación que podía estar en fora de xogo, Sí. Nos tiñamos aquí a visión moi en línea, daba a sensación de que era fora de xogo. Pero claro, aquí non temos VAR para mirar,
Xogando Celta, agora o que presiona arriba é o Real Madrid. Como mudou a dinámica do partido neses primeiros 5-10 minutos do Real Madrid, que empezou controlando, xogando en campo contrario. Agora xa vai bastante tempo no que é o Celta o que ten o tintimando choque, o controle e as chegadas. Si foi crecendo pouco a pouco, Madrid cada vez se sentiu un pouco máis temeroso co balón, sale con moi poquinha frescura no ataque. Iso dá que o Celta rouba, dai un pouco de velocidade na salida e cree moitos atrancos. Ollo Bucarín, o cruce, a saída novamente de Lucas Seiriz, que rápidamente coa man esquerda busca a Matute. Aí está Diego, a falta clara, está moi clara de Jesús Palacios. Diego Matute, destes xogadores que no futuro serán eses pegados ás bandas que poñen enfermos os laterais, se poñen enfermos as bancadas, porque ten moitísimo descaro, moitísimo gol e tamén moi bo un contra un. Outra vez meteu a perna Edu Valentín, pero está en todas aí arriba Hugo Cotelo con Hugo Chamadoira. Aí metendo a cabeza, recupera o Real Madrid. Agora recupera Matute. Volve o conxunto branco a cargar o xogo por esta banda esquerda. Amaga o lanzamento en dúas ocasións, o pase, centro chut, e aí estaba Lucas Seiriz. Dá moitísima seguridade Lucas en todas as accións. Cando ten que sair, faino con decisión. Cando ten que bloquear, deixa nunca receite. Cando ten que xogar co pé, ten un pé bastante aceptable. Creo que ten moi boas condicións para ser porteiro. Aí está mandando agora os seus compañeiros que vayan cara adiante. O golpeo coa perna esquerda, buscando aí a Hugo Cotelo. Chamadoira, que non pode recuperar esa pelota. Agora sí, e volven a xogar atrás con Lucas. Ofrécese o capitán a dereita, Alejandro. Cara el vai ese balón. Aí está Soaje con Matute. Diego Matute deixa correr esa pelota aí peiteado. E vamos ver porque ten 5 xogadores o Real Madrid. O lanzamento duro. Sí, un balón que tocou en Damián sin querer, que trocou de trayectoria e chegou aos pés do xogador do lateral madridista, que golpeou con forza dentro, que é un pouco alto. Sae tocando desde atrás Diego Matute, buscando aí Le costou mirar o pase David Sueiro. Le costou sí. miralo. Está Sueiro un pouco máis cara ao centro. Están xogando un pouco máis por esta banda dereita e ten aí un problema de conexión para superar esa primeira liña. Agora o Celta tira a liña defensiva pois un par de metros por detrás da medular, e o que intenta superar esa liña é o Real Madrid. O envío en longo, aí toda a vantaxe para Peiteado. Boa picada con moita clase de Iker Paz. E xogando Dani Gondar. Está Dani cara atrás con Lucas. Golpea arriba, buscando a Chamadoira. Quiso correr ese balón e agora o que recupera é o Celta. Aí ten velocidade, decíamos que ten velocidade na saída e que tiña bo espacio, pero bueno, o pase non foi demasiado aceitado. Estou moi atento aquí o porteiro. Xogando novamente o Celta, Chamadoira dentro da área, quere acabar. Que boa anticipación do defensa, sí, colocándose por diante cando non tiña esa ventaxa ninguna, porque o pase de exterior de Iker foi mortal, ¿no? Bo pase e bo traballo defensivo tamén do central do Real Madrid. Agora ten que repregar o Celta. Ese balón chega ás mans de Lucas Seiriz con toda a vantaxe. Sí, empezamos a ver mostras de cansanzo en ambos os dous equipos, porque a mañá é
Solleira, temperatura é máis que agradable e o esforzo importante porque levan xa 3 partidos nas pernas. Sí, sobre todo porque o ritmo do xogo do partido non decrece nada, non? Llegamos desde o inicio do partido xogando un ritmo moi alto para ser unha categoría cadete, dous equipos que ninguén renuncia a ser protagonista co balón, non? E obriga a moitos esforzos moi longos. Quería xogar de primeiras aí David Sueiro. Boa lectura defensiva, recupera o Celta, tocando aí entre unha manchea de pernas, ten que xogar cara atrás porque é moi difícil facer circular a pelota aí polo centro. Intenta agora pola banda esquerda, será Pablo Rodríguez buscando ese cambio de orientación. Aí Chamadoira que ten que intentar roubar e rouba. E recupera e vai encarar, ollo porque ten a portería en posición de lanzamento que magua. Chamadoira cando vai a roubar vai con todo. Sí, sí. Non deixa nada atrás, non espera que o balón se saia receitado, sino que vai coa intención de roubar e punto. Agora o que quere sair é o Real Madrid. Este treito final xa da primeira metade, minuto 39. Pablo Rodríguez quere acabar este último minuto con... Sí, non sufrir máis, al menos, non? Sí. Non ter que correr hacia a súa defensa. E o Celta tampouco exprime moito a presión para roubar, non? Salvo que son a pérdida moi clara, non ten pensado ir a roubar. Sí, creo que os dous equipos están pois pendentes do asubío final desta primeira metade, na que entendo que como moito engadirá un minuto ou... Non hubo tantos perdas como para engadir casi nada, non? Un minuto como moito. De momento que tenga posesión é o Real Madrid. Velai está xogando Mateo Pozo, recupera o Celta, sae polo centro, agora o que recupera novamente Pozo. Ollo a esta acción porque acumula xogadores arriba, pisada. E traballa ben para recuperar aí Pablo Rodríguez. Pero asiña, despois de perda, os dous equipos o que fan moi ben é a presión. Sí, actívase moi rápido para presionar, para non deixar o contrario salir cómodo, non? Os equipos pues, con planeamentos semellantes e con xogadores de moitísima calidade. Por iso están nesta gran final do torneo cadete Ourense a provincia termal. Tratando de roubar o Celta. Ese o capitán. Vamos ver, esta pode ser a última da primeira metade. A carreira de Diego Matute. Vai encarar. E toca el caño, quitoulle a pelota. Chegaba moi xusto aí de enerxía, de forza. Pois minuto 40, non engade nada. Tempo de lecer no Couto. Unha primeira metade moi igualada na que ese penalti rigoroso puido decantar o partido, pero a trave non está con Brian Bugarín neste torneo. Bueno, a verdade é que os dous equipos expuseron as súas armas. O Celta un poquinho máis de posesión e un poquinho máis de chegada. O Madrid, pois con esa ocasión do penalti o Longueiro, e con moita ansiedade porque non é capaz de roubarlle en posicións complicadas ao Celta. O Celta sendo moi seguro na saída de balón. Ten esa ventaxa de que cada vez que sale seguro ten espacios e movimentos precisos para chegar á área contraria. Descanso no Couto. Real Club Celta de Vigo 0, Real Madrid 0. Volvemos desde Ourense cando principia a segunda metade. Tempo de lecer no estadio do Couto nesta gran final do torneo cadete Ourense a provincia termal que disputan o Real Club Celta de Vigo e o Real Madrid. De momento sen goles, oportunidades claras para ambos os dous equipos. A máis clara do Real Madrid, a de Brian Bugarín, que estrelou o balón no traveseiro.
por parte do Real Club Celta de Vigo, ocasións de Hugo Chamadoira, tamén de Hugo Cotelo. En definitiva, unha primeira metade, Milucho, ben entretida. Sí, moi entretida, non? Dous equipos que demostran porque están na final, porque foron os mellores, porque son os que mellor fútbol practicaron, con dous estilos moi parecidos, de querer o balón, de chegar mediante combinacións a portería contraria. Un Celta que empezou un pouco dubitativo, pero que pouco a pouco foi enganchando o xogo que é habitual. Creo que foi xusto o ganador desta primeira metade nos puntos, non nos goles, que ainda non nos dá. Pois estábamos botando unha ollada e parece que Jeremiah Ramos vai ser o referente arriba do Real Madrid nesta segunda metade. Creo que botaban de menos, buscaban sempre a posibilidade de botar un balón alto aí para a disputa, pero lle faltaba ese xogador, non? Penso que sabían que non tiñan moita ventaxa, sobre todo con Peiteado e con Alex Oaje, que estaban defendendo moi ben esa zona, e van meter aí a Jeremiah para que se sintan máis incómodos e nas disputas pois haya máis balóns reseitados que o que hubo ata agora, non? O Celta tamén ten argumentos de abondo para utilizar nesta segunda metade, non? Sí, xa ten quentando a Izan, a Dani. Creo que hai moitos xogadores que van a aportar nesta segunda metade. Bueno, 3 xogadores que foron onte titulares, sí. Rubén Díaz, Jeremiah Ramos e Santi Del Pino entran nesta segunda metade de refresco no Real Madrid. Sí, porque o Real Madrid sabe que lle falta sobre todo calidad nos últimos metros de definición, ¿no? E os tres son 3 xogadores de arriba, que dous de banda moi definidos e un rematador que vai buscar iso, ¿no? A posibilidad de facer o gol a base de esas chegadas e deses centros. Rubén Luengo, Henry Hernández. E faltaba por coñecer Pablo Martínez, os 3 que deixan o terreo de xogo no conxunto branco. Eses son os trocos. Veremos como evoluciona o Real Madrid coa saída de Rubén Luengo, Henry Hernández e Pablo Martínez, e a entrada de Rubén Díaz, Jeremiah Ramos e Santi Del Pino. Si Rubén Díaz vai pegar a banda porque é un xogador, un lateral de longo recorrido que ten moita chegada. Del Pino vai buscar un contra un nas veces que poida contra a defensa do Celta, e Jeremiah a buscar o remate. Esa é a idea que ten. Fora de xogo agora, sí. Esa acción de Jeremiah Ramos. Celta, pois, xogadores, por exemplo, que onte participaron: Izan Pastoriza, Iván Villarino, Xavi Durán. En definitiva, xogadores importantes que en calquera momento poden entrar no terreno de xogo. Eu penso que non tarda moito en entrar, sobre todo Dani Ruiz, non, para darle esa calidade no pase no medio campo e a chegada que ten. Aí é un xogador moi importante tamén, non? E Kier hace tamén un traballo fenomenal, pero é o recorrido lle pasa factura tamén ao longo deste torneo, como todos, non? Bueno, aí está xogando o conxunto branco. Esa acción de Brian Bugarín, repregando agora, xuntando moito as liñas na frontal da área o Celta. Sí, a idea está clara, ¿no? O balón longo buscando un posible remate. E agora os puños de Lucas Eiriz, que lle pedía desculpas aí aos seus compañeiros porque era unha pelota que ofrecía dúbidas, non? Daba a sensación de que podía chapala, pero sí, non quiso complicarse. Pensou que iban a impactar con él os xogadores do Madrid e decidiu o aceite. Ollo a esa acción, falta o porteiro. Tiña a pelota prácticamente collida. Houbo falta sobre Lucas Eiriz e polo tanto queda anulada a acción posterior que rematou co tanto do conxunto branco. Sae tocando desde atrás o Celta. Lucas, perna esquerda, golpeo arriba, buscando a Chamadoira. E a recuperación do conxunto vigués nesa conducción de Pablo Rodríguez. Boa acción, boa apertura, boa incorporación de Matute. Dóbralle polo centro Sueiro.
Reprega ben o conxunto branco, ten que estirar a posesión o cadro de Juan Recondo. Sí, replegou moi rápido para pechar as líneas de pase, a verdade que o conqueriu. Piques de marcar o Celta. Esa oportunidade, agora o que quere sair da cova é o conxunto branco. Si Sueiro vai ese balón en vez de ir co exterior da perna esquerda vai coa dereita, acaba impactando con ele. O que pasa que moi manicho e non puso o sexto para poder facer o último remate, ¿no? Brian Bugarín, gran control, boa manobra, supera a marcase de Pablo Rodríguez. Hubo falta de cartón. A verdade que Pablo está traballando moitísimo, tanto en defensa como en ataque. É un xogador moi dinámico, ainda por arriba é un xogador que ten moita verticalidade e está pasando un calvario cada vez que chega Bugarín a esa zona, porque obliga a correr moito tamén para atrás, ¿no? Prácticamente o coloca casi de lateral. O Celta saben tamén que é unha das chaves, non? Anular a Brian Bugarín. Por el pasa boa parte do xogo ofensivo do conxunto madrileño. Sobre todo cando Bugarín escapa da banda e vai hacia dentro a buscar os pases interiores, ¿no? Mateo Garrido xogando con Mateo Pozo, apertura dereita para Valentín. Aí está buscando posición. O traballo defensivo. Esa acción de Iker Rodríguez. Aí está Iker novamente. Agora falta de entendemento na saída. E o saque de banda pro Celta neste minuto 5 da segunda metade. De momento sen goles. Na gran final deste torneo cadete Ourense, provincia termal. Anima a afección viguesa desplazada ata Ourense para ver o Celta neste partido que decide o trofeo ante o Real Madrid. Izan e Dani van a ser os próximos que entren no Celta. Acaban de sacalo o peto e o que comentábamos, velocidade e calidade. Velocidade de Izan e calidade de Dani a hora de ter o balón. Ollo esta xogada entre tres contrarios. Sabía que non podía facer ninguna manobra porque non tiña saída nin pola dereita, nin polo centro, nin pola esquerda. Quedaba o lanzamento. A toma de decisión foi boa porque era o que había. Unha mágoa que foi tan centrado, pero a única posibilidade era esa. Ollo a Jeremiah, xogador de talento e de moita presenza física, pero aí ven na axuda defensiva o conxunto vigués. O control, boa apertura. Aí está Hugo Chamadoira conducindo ese balón no caneo. Non podía conectar con Cotelo porque estaba en fora de xogo. Este Iker Paz. Aí está Iker tocando cara atrás. Hugo, a manobra de Chamadoira. Potencia ten Hugo Chamadoira e Hugo Cotelo. Posición agora de lanzamento, o pase cara atrás, segundo pau, a piques de chegar aí Diego Matute, probablemente a mellor xogada combinativa do Celta en todo o partido. Sí, ademais con moita profundidade e con moita efectividade, porque o balón que chega a Matute, porque estuvo moi ben defendido, pero era un balón moi franco para poder empurrar. Córner favorable ao Celta. Vamos ver ese envío de Diego Matute, brazo dereito, xoga curta, aparece Pablo Rodríguez. Córner novamente, non, saque de portería. E o árbitro que foi o xogador do Celta último en tocar. Era bonita acción de estrategia, pero moi complicada, ¿no? Porque chegaba con moi pouquiño espacio Pablo para poder facer o regate. Bueno, e como dicías, Milucho, preparado xa para entrar no terreo de xogo Daniel Ruiz e Izan Pastoriza para refrescar o xogo do conxunto vigués. Sí, penso que David Sueiro empeza a estar bastante canso, notalo, e Iker un poquinho igual, e bueno, a idea de Juan é fortalecer esa posibilidad, esa posición con xogadores de calidad, non con xogadores para defendelo, non para atacar o Madrid. Tocando agora o equipo de Álvaro López, buscando esa acción Raúl Andrei. Ollo, posición de lanzamento, golpeo abaixo, en dous tempos chapa esa pelota Lucas Eiriz. Que todo o que fixo ata agora fixo ben, non deu opción a nada. Tamén vai facer un troco máis no
conxunto branco nesta segunda fiestra. Entre Lucas bota a pelota ao céspede. Vai entrar no Real Madrid Matías Martín nos próximos minutos, aproveitando o troco, o dobre troco do conxunto vigués. Le está xogando Mateo. O toque para Garrido. Valentín saca o centro, ollo. Esa acción fora de xogo, estaba invalidada. Estivo rápido aí, peiteado no corte. E agora sí, os trocos. Marcha Iker Paz. Marcha Sueiro. Iker Paz e Sueiro son os que David e Iker son os que marchan. Sí. Para seguir coa idea do fútbol do Celta, a marcha estaba ben clara, non? Dous xogadores moi similares, con as mesmas condicións técnicas dos que saben, non? Velocidade en Iker, calidade no inicio e na finalización de Dani. En o Real Madrid, Izan Mesa, entra Matías Martín. Bueno, pues... É unha posición que lle pode facer moito dano ao Real Madrid, a posición de Izan, porque é un xogador moi rápido, que entra de medio campo, que non vai estar pegado nunca na banda, porque é un xogador nese aspecto moi anárquico e que vai a ter moita chegada. Lucas. Anticipación aí de Mateo Garrido. Ollo a Jeremiah dentro da área, no man a man. Vamos ver como resolve perfectamente Lucas Seiriz abaixo. E ollo porque levou un golpe na cabeza e tamén no peito, pero creo que tamén un pouco froito da carreira que, sí, se meteu para chegar aí a axudar, non? Ese balón que chega, que cae entre dos centrais, que tes dúbidas se están fora de xogo ou non, non queda máis remedio que despesala antes de que, como sucede agora mismo, un xogador de moitísimo físico se faga con ela, porque despois ten moi pouca ventaxa, sabe? Porque te collen carreira de frente e con campo. Eres candidato a que faga che gol. Tomando aí a decisión de ver se xoga a curta, sí. Lucas saindo pola dereita agora o Celta, con Matute, o control de Cotelo, aguanta a entrada de Garrido, o a manobra dos dous, primeiro do dianteiro e logo do defensa. Sí, ten un oso moi duro Cotelo tamén, porque Garrido é un xogador moi bo físico, moi intenso na marca, que vai a buscarlo sempre tamén no contacto, non? Izan xogando con Mateo Garrido, abrindo a dereita Edu Valentín, que é un futbolista moi polivalente, pode actuar na posición de central e tamén está agora como de lateral carrileiro, non? Sí, sí, o físico axuda a ser un central tamén importante, porque é un xogador moi desarrollado. E ollo esta saída do conxunto branco, porque acumula 5 xogadores por diante da pelota. Tira o desmarque del Pino, pero peiteado está moi ben. E tamén Lucas, aínda que esa pelota chegáballe a perna trocada, non? O golpeo natural sería coa dereita, pero é Manicho, sí, resolveu perfectamente. Moi ben, tiña que posicionarse ben e o fixo. Ollo, liña de fondo, vai sacar o centro, aí está. Segunda opción, Valentín no caneo, busca facerse un oco pro lanzamento. Bo traballo defensivo do Celta, que sae pola esquerda, vamos ver aí a velocidade. Reprega ben o Real Madrid, pero buscando a Hugo, o control dentro da área, posición de lanzamento e saque de portería. Pedía aí empurrón, pero ese toque defensivo, ese desequilibrio, é unha parte do xogo que tens que aprender, que amola moito. Sí, pero que non queda, non hai que asumir, non? Nada. Eses pequenos toques dos centrais, claro, aí cando vas buscando acomodar a pelota para intentar finalizar a xogada. Un poquinho que te toquen, te desequilibran, esa perdeche toda a orientación do golpeo. Estamos no minuto 13 desta segunda metade, o centro agora por abaixo, anticipación de peiteado a Jeremiah, o saque de banda. Si son dous bons bichos aí, Jeremiah peiteado,
nas disputas, non? Aí está con eles Iago Soaje, que é máis pequeno, pero é moitísimo, moi agresivo, anticipa moi ben, e entre os dous van a ter a pelesa constante co dianteiro centro madrileño. Ollo ese control, o caneo, puido haber falta, non? Bugarín que saca a pelota con esa ruleta, quítanlle a pelota, ese Hugo Chamadoira, o envío en longo, vamos a ver se pode chegar aí que Rodríguez, difícil, Izan Ramírez. O que comentábamos ao principio de Iker, xogador de medio campo, e que foi a presionar o porteiro facendo unha carreira. Ollo a esta contra, banda esquerda, aparece Santi del Pino, que ben resolveu a papeleta aí. Iago no 1 contra 1 é moi bo, así como o corpo non lle permite moitas disputas no xogo aéreo, que tamén o fai, pero co balón polo chan é moi boa anticipación. Magnífico ese corte o capitán do Celta, e vamos ver esta saída porque ten toda a vantaxe, un 3-1, vamos ver quen resolve a situación. O toque demasiado longo, estirou demasiado, a idea era moi boa, fixar primeiro e pasar despois, pero o pase non foi preciso. Viña cunha carreira demasiado longa, a máxima velocidade, as neuronas non te responden demasiado, e dubidou si facer o primeiro un pase no toque anterior, e foi moi tarde. Pero a contra foi magnífica ata o pase final, era un 3 contra 1, puido significar o primeiro do Celta neste minuto 15 da segunda metade. Xogando o Real Madrid, están os rapaces realmente cansos, eh? Sí, va a entrar Villarino probablemente, que se viu tamén a entregar o peto buscando máis enerxía, non? Sí, buscando unha posición de 9, por lo tanto Cotelo ou Chamadoira van a abandonar probablemente o terreno de xogo, non? O envío en longo, ese control do Real Madrid, xogando Raúl Andrei, banda esquerda para Del Pino. Oye, incorporación, línea de fondo, o pase cara atrás, se resolve outra vez o capitán Cotelo. Non pode chegar a esa pelota Hugo Cotelo, saque de banda pro Real Madrid. Asiña o troco no Celta. Aí está a entrada de Iván Villarino. Sí, como decíamos onte, xogador da escola de Xinzo, que este ano ingresou nas categorías inferiores do Celta, un dianteiro con muitísimo gol, con muitísima potencia tamén, moi físico, e que bueno, ten a oportunidade de volver a engrasar a artillería de gol que ten. Aí ten que xogar esa pelota con Lucas. O golpeo de Lucas arriba. Mete a cabeza, vaya golpe que levou do seu propio compañeiro, e agora a contra en campo contrario. Se Izan Pastoriza, a idea moi boa, o pase algo impreciso, pero xa lle estaba indicando o desmarque Chamadoira. Fai da Cotío desmarque Chamadoira, non ese xogador que veña de apoio, sino el sempre buscar espacios, abrir o campo, e despois esa capacidade de loita, de pelesa que ten, fai no que sexa un xogador absolutamente distintos aos dianteiros que hai habitualmente, non? Garrido, Bugarín, aí está Brian, tendo sensacións coa pelota o equipo de Álvaro López, e tamén un pouco de descanso, de respiro, non? Sí, porque estiveron facendo desmarques moi longos, contraataques demasiado longos para boa finalización. Del Pino, banda esquerda do ataque, amaga o centro, xoga cara atrás, deixa correr ese balón Andrei que pisa, ollo porque a posición é boa pro lanzamento, reprega ben e remata mal. Pechouse ben o Celta, pero a acción ofensiva do Real Madrid era realmente boa. Sí, Santiago, un xogador que non contra un en espacios cortos ten calidade. Hugo Cotelo vai marchar do terreo de xogo. Comentábamos antes, posición por posición,
sacar a Chamadoira é moi complicado porque asegura moitísimo traballo tamén. Hugo entregara todo o que tiña e, bueno, sale outro xogador prácticamente igual na posición del. Ese o troco no Real Club Celta. E agora Lucas Seiriz que lle pide ao seu equipo que vaya cara a liña medular, que nesa zona vai colocar o golpeo. Era un engado para sair pola esquerda e apoyarse en esa acción con Ike Rodríguez. O toque cara atrás. Agora sí o envío. Aguanta. Pudo haber falta. Sí, pitón. Sí, falta de Mateo Pozo. El de unha labazada no pescozo. Voluntaria ou involuntaria, pero o xogador do Celta agáchase un pouco e aproveita a circunstancia para poñerlle o brazo por riba da caluga. Dani Gondar jugando entre líneas aí para esa apertura. Pablo Rodríguez. Ahí está Pablo con Izan Pastoriza. Ollo desmarque de Villarino. Abaixo con todo. Hay saque de banda. Esa boa acción de Iván Villarino que pelexa todas arriba. Sí, é o mismo que o Gotelo, xogador de área, xogador de muitísimo traballo, de muitísima presión e despois moi bo rematador tamén. Agora a presión do Real Madrid que dá os seus froitos, tenta sacar rapidamente buscando a Jeremiah co calcaño, controla Bugarín entre tres contrarios que ben fai esa reviravolta. Aí a recuperación de Chamadoira. Sí. Cando vai a recuperar é increíble, ten a capacidade de presionar extraordinaria. Agora falta o xogador do Real Madrid, falta moi clara. Sí, un camión de Rubén Díaz. Un camión atropellou a un xogador. Non puido frear aí. Elevou por diante o capitán do Celta. Esperemos que a Federación siga coa idea de facer unha fase final ou unha competición de final de temporada de cadetes, porque estamos olhando que son xogadores de muitísimo nivel, de muitísima proyección, e que non quede solo nun anuncio, non? E que a idea de ser protagonista nesta idade é esa verdade, non? Agora sí que parece que vai golpear arriba con potencia Lucas Seiriz. Él ahí está buscando a Iván Villarino. Jeremiah buscando agora o Real Madrid a Brian Bugarín. Sí, aí onde é peligroso, un contra un, pero está prácticamente pechado por tres xogadores. Sí, en un contra un sí que ten moi boa saída, moi boa finalización. O que están facendo moi ben é pecharlle a esquerda, sí, ¿no? Sí, claro, a saída pola esquerda, saben que aí é onde é perigoso. Sí. Ollo del Pino, lanzamento a parada, segunda opción. Ollo, Jeremiah, despesa peiteado. Y ahora sí, ten problemas Lucas Seiriz. O Real Madrid que neste Ecuador da segunda metade está dando un paso adiante. Sí, o Celta estivo moi cansado ata que fixo eses tres trocos que para darlle un poquinho de folgos e un poquinho de oxígeno. O Madrid intentou aproveitar esa situación e bueno, o Celta está costando porque o desgaste foi moi grande ao longo de todo o partido, pero eu penso que ainda ten tempo e recursos como para volver a atacar e poñer en peligro o equipo blanco, ¿no? O traballo defensivo agora de Daniel Gondar. Daniel Gondar, rapaz que vive do Ribadumia, donde tamén o fútbol se trata con cariño enorme. De feito están facendo a súa final da Copa Ribadumia e que Paco Presas e os seus directivos do Ribadumia botan a vida por sacar iso adiante ben, non? Dani é un premio ao traballo desa canteira. Vamos ver esta acción, o centro pasado, tan pasado que con ese bote sorprendeu o posible remate. Hay saque de portería. Animan constantemente sen descanso desde a bancada os xareiros celestes neste minuto 23 xa.
da segunda metade. Aí estaba peiteado xogando con Lucas, devolve a pelota, a presión do Real Madrid, quítanse o balón de enriba. Matute mete ese balón dentro do terreo de xogo. Está aparecendo moi pouquiño Izan, no? Pastoriza, que é un xogador moi vertical, de que entrou onte tuvo moito defecto, pero se tuvo moi pouquiño. En esta ocasión pedían fora de xogo, había fora de xogo. Está botando de menos o Celta porque a velocidade dele, o desborde non está sendo o que esperábamos del, non? Ose non está moi afortunado, pero en xeral o equipo non lle está tampouco aportando a posibilidade de dar bons pases a este xogador, non? Bueno, preparados Héctor Pérez e Nico Besada. Sí, lateral con recorrido moi intenso tamén. Unha patada non sei que protesta o xogador de Madrid ahora mismo. Os trocos, vamos ver, coñecemos a identidade dos que entran e vamos cos que saen. Alejandro Soaje, sí, un dos que sae. E Pablito, imagino que será outro, non? Non. E outro, pois Diego Matute. Diego Matute. Sí, creo que nesa última acción na que lle gañaron aí xa lle estaba o aire, estaba un pouco, non lle entraba xa. Entende Juan Recondo que xa ian un pouco xustos. Sí, sí. Este terceiro partido, a gran final, moita presión, temperatura alta e a exixencia do rival tamén, non? Sí, estaba dicindo ahora Juan Redondo a Izan que intentase o seu fútbol, que non teña medo a errar, porque a veces o medo a errar faiche que non arrisques nada. E que o Celta non tivo, salvo o partido do Porto, que ao principio foi moi igualado, pero logo resolveu con contundencia con ese 5-0, empatou co Atlético de Madrid, que lle levou aí ao límite, e agora pois se empata co Real Madrid, que tamén está pois noutro encontro super igualado. Iso está dicindo a igualdade que hai entre estes equipos polo que eu dicía, a necesidade desa competición final de cadetes, non? Están dando un nivel altísimo, o Celta e o Atlético de Madrid e o Real Madrid aí están pensando de cara a cara, de ti a ti, e bueno, penso que calquer equipo dos dous grandes galegos do fútbol base é capaz de competir cos cadetes de calquer sitio de España, non? Xogando o Real Madrid, aí está Jesús Palacios, Garrido abrindo a incorporación de Edu Valentín, a apertura para Matías Martín, o centro, Jeremai que non chega. E agora dá a sensación de que esa vai ser unha das constantes, puido haber falta, se hai falta. Buscar a Jeremai, non? Vai ser... Sí, o do Madrid, dende que saliu esta segunda metade, un pouco a idea, non? De buscar os centros en banda a Jeremai. O Celta recorta un pouco que a posesión do balón polo... Ollo o lanzamento e vai a control e chega o tanto do Real Madrid porque ninguén agardaba se cadra ese remate coa dereita. No, a verdade é que o remate é moi bo, non deu opción a Lucas a nada. É un pouco ese baixón de nivel físico que levou o Celta nestes últimos intres, non? Ese balón que meten entre líneas, que controla coa esquerda e logo remate coa dereita, imposible pro porteiro do Celta e logo a cambra posterior. Sí, o esforzo do golpeo, a broma da celebración e todo iso se xuntou. Pois chega o primeiro tanto do partido, minuto 28 xa, ese tanto do Real Madrid. Agora están atendendo aí o xogador do conxunto branco. Como acabou a xogada. E logo o estiramento posterior. O golpeo foi boísimo. O golpeo foi boísimo e me sorprendeu a todos, non? Aí está Brian Bugarín regresando despois de ser atendido a banda para pedir a incorporación de
despois dese tanto que adianta os brancos a pouco máis de 10 minutos para a finalización. E haberá máis trocos no conxunto que dirixe Álvaro López. Jogando o Celta na procura do empate. Ten que ter un central peiteado. Ten que ter un poquinho máis o balón, non desprenderse tan rápido, porque o Madrid agora está moi cómodo, sabe que está por diante, que vai coller algunha contra o Celta, e o Celta ten que arriscala, non queda máis remedio. David del Rey preparado no Real Madrid para entrar no terreo de xogo. Ollo esa acción, as dúbidas de Lucas na saída, intentando superar a primeira liña defensiva do Real Madrid o Celta. Hai un problema que cando estás moi cansado, as condicións cansa o doble. E o que che fai a cabeza é animarte a seguir conducindo e perder o balón con moita facilidade. Jogando o Real Madrid desde atrás, iniciando por medio de Mateo Garrido, e tocando, pedindo o desmarque de algún compañeiro. Que xogaba era Matías Martín. E aí está Pozo con Izan. Recupera Damián Peiteado. Villarino que lle tira o desmarque. Ollo ese control de Izan Pastoriza. Balón trabado e non pode chegar, que mágoa. Nesa acción chegaron a desviar ya pelota e non lle chegou en posición de remate a Iván Villarino. Creo que ten que intentar seguir coa idea de meter pases definitivos na última línea, ¿no? Porque pasarse por medio campo lle costa, porque o Madrid está presionando ben, pero sí eses pases de xente que chega de segunda línea o Madrid falle dano, porque están moi estáticos a hora de defendelo. E agora o empurrón aí de Yago Jeremaya son os dúos sacapuntas, non? Aí está o árbitro pedindo tranquilidade a Daniel Gondar e a Jeremaya. Aí estaba pensando que fora Yago Soaje e Dani Gondar. E o troco, non? Quedou xa no banquiño Brian Bugarín. Entra no seu lugar porque tiña aí unha serie de problemas musculares. Entra David del Rey no conxunto branco. Sí, un xogador de calidad, sobre todo moi bo lanzador, e que a balón parado é moi peligroso. Raúl Andrei poñendo a pelota en movimento. Banda dereita, metendo esa pelota. Ollo co calcaño, controla, piques de acabar. Segunda opción, moi boa xogada do Real Madrid, que marca o segundo nesa acción de Matías Martín, que está vivindo o seu mellor momento o Real Madrid nesta final. Sí, a verdade é que esta xogada estuvo espectacular, chea de regate, chea de desborde, chea de calidade nesa finalización. E bueno, nada que osetar, non? O único que podemos decir é que o Celta baixou un poquinho os brazos con ese gol en contra, e que era só non, entre o resultado, o rival que te apreta e as condicións tamén de cansancio que te van acumulado, pois fai que baixara un pouco os brazos. Estaba na primeira metade claramente levando o Celta o tintimando partido, o control das situacións, pero na segunda metade o Real Madrid físicamente chegou moito máis, non? Estuvo a máis nivel, sí. Ademais esa calidade de Brian Bugarín, de Matías Martín, os xogadores de refresco. De feito vai entrar agora Diego Sánchez. E o que marcha do terreo de xogo é Raúl Andrei. Marcha Raúl. Entra Diego Sánchez. O troco no conxunto branco. E aí están facendo aí o lío do troco de sempre, non?
finalmente Raúl Andrei. Minuto 33. 2-0 gaña o Real Madrid nesta gran final. O Real Club Celta de Vigo. Pedindo agora a Juan Recondo que foran cara arriba na procura dese tanto que meter ao Celta no partido. Está Villarino pelexando por ese balón. O remate duro abaixo, pero moi centrado. Sí, pero ese balón ten moi pouco futuro cos centrais do Madrid moi metidiños, moi pechados. Se non tes velocidade no pase vas pasalo mal, non tes finalización boa. O que lle pasou agora mesmo a Dani, que o balón lle caiu en riba, viña moi lento e estaba moi marcado. Ollo ese envío en longo, Jeremiah, toda a vantaxe, vaya entrada, cartón. Bueno, totalmente fuera de lugar esa acción de Jeremiah. Si, non tiña nada que facer, o porteiro viña de cara, tiña o balón xa prácticamente collido. E bueno, probablemente sin maldad máis que de facer retrasar o golpeo do porteiro, pois impacta con ele, non? Cartón amarelo para Jeremiah Ramos Obiang, o dianteiro do Real Madrid, que non marcou nesta final, pero sí que de algún xeito mudou un pouco a faciana da dianteira branca. Sobre todo porque buscaron un recurso que non fixeran na pena mitade, que era buscar o centro e remate. Era todo pasar por dentro e aí estaba moi ben pechadiño. Entrou Jeremiah, a cousa cambia de idea, porque con os xogadores así tens que buscar alternativas para ele, e saiu ben. Fixar aí os xogadores, permitiu que o xogo circulase moito máis por banda. Agora o colexiado Adrián Estevez que indica esa falta. O círculo central, a falta sobre Iván Villarino. Aí falando para ver se pode ou non pode continuar. Ese golpe na caluga. E Iván que sí, que pode. O árbitro que lle pregunta. Vai poder continuar o dianteiro do conxunto vigués. Sí, pero ten aí sangue nos beizos. Teñen que atendelo na banda. Pois vai ser o capitán. Aí o golpeo. Peiteado, ese balón que se vai fora. Menos de 4 minutos, aí lo engadido pro desenlace desta final entre o Real Madrid e o Celta, entre o Celta e o Real Madrid, que de momento vence o conxunto branco por 2-0. Izan, o erro na saída, non é precisamente unha das súas virtudes. O balón cos pés non dá a sensación de ser un porteiro demasiado seguro. Non dá a sensación de ser demasiado seguro. Entrada tamén fora de lugar de David del Rey. Que levou por diante o xogador do Celta. As dúas entradas moi a destempo, moi fora de lugar. As dúas sancionadas con cartón amarelo. Recuperado xa o futbolista do Celta. Iker Rodríguez está nese golpeo en longo. O erro no despese. E o lorchazo arriba de Valentín, saque de banda pro Celta. 2,5 para a conclusión. A pelota atrás de Dani Gondar, xogando con Lucas Seiriz.
de Lucas. Sí, hai nesa idea de fútbol podes ter unha posibilidade, un erro, un reseite, pero o Celta non é a idea de fútbol que manejas. O remate de Diego, a parada de Lucas, logo do centro de Diego e o remate de Jeremai. A verdade é que Lucas estuvo inconmensurado todo. Moi bo campeonato. Sí. Boa apertura esquerda, vamos ver porque en 2 minutos ten que resolver esa situación. Agora non o fixo mal Pablo, o que o fixo mal foi o último golpeo, pero a idea, Iván fixo un desmarque hacia a banda para arrastrar con el o central o perseguiu e lle quedou un oco ben para golpear. Non estuvo afortunado no golpeo, pero a idea é máis que boa. E moitas veces nestas edades tomar esas decisións é bo para aprendizaxe para o futuro, non? Porque o desmarque é moi bo de Iván ao arrastre, perdón, é moi bo, e despois o movimento de Pablo é adecuado como para golpear, ten que mellorar ese golpeo e punto. Unha situación algo semellante a daquel 3-1, non? Sí. Moi boa xogada, mala Sí, decisión final. claro. Pero que É aprendizaxe. ni máis ni menos. Último minuto no Couto. Jeremai intentando levar esa pelota co calcaño. Hai acción de Jeremai con Gondar. E agora o cartón pro xogador do Celta por ese agarrón continuado. O dianteiro centro do Real Madrid. É que o levaba enganchado como se fose un koala ao seu fillo, Xogando David del Rey. Mateo Garrido. Ese balón que se perde pola liña lateral, xusto cando se cumpre o minuto 40. Vamos ver de engadido, haberá 5. Minutos de engadido son os que lles quedan a ambos os dous equipos para pechar esta final do torneo cadete Ourense Provincia Termal. Xoga Lucas Eiriz. Aí está Lucas enviando para Iván. A loita con Valentín. E aí vai esa pelota o medio centro do conxunto branco. Olla esa carreira, o desmarque que tira Santi del Pino. E agora o Celta que ten que repregar e ademais intentar deixar algún xogador arriba pro se engancha a última que o meta no partido neste tempo engadido. Difícil semella, non? Sí, porque ademais o Madrid saca, ten os 4 atrás fixos ali sin salir para nada superioridade numérica dos defensas sobre os dianteiros e poucas posibilidades de que o balón chegue en condicións a eles, non? Sai o Celta agora pola esquerda. Este tempo de prolongación, o desmarque aí moi curto. Aí estaba Iker tendo a cabeza. Balón para o Celta, Villarino. E a ver a quen lle dan a camisola para poñerse como porteiro estes intres finais. Final do partido, así remata. Bueno, o árbitro ten que deixar, penso eu, iniciar cando inicie pitar ao final, senón ten que pitar antes. Bueno, pois así remata este encontro, Milucho. Unha mágoa porque foi un torneo espectacular cun final lamentable. Sí, as hormonas nestas edades están bastante alteradas non fai falta moita chispa para que prenda, non? Foi unha tontería que acabou nunhas escenas desagradables
E bueno, un Madrid que hai que felicitalo porque ganou o torneo, deixémonos estes 4 minutos de desconto aparte, non existen para nada. Que o Celta ten que seguir traballando, facendo as cousas como está facendo, facéndolas moi ben e bueno, enhoraboa Madrid e punto. Moitas grazas, Milucho. Ata outra. Folles todo desde Ourense. Rematou esta gran final do torneo cadete Ourense Provincia Termal co triunfo do Real Madrid ante o Celta por 2-0. Un saúdo, boa tarde.